¿Cómo estamos? Vale, hostia, ¿qué pasó por aquí? ¿Qué pasó por aquí? A ver, espérate. Que un marcha, pasan cosas. Hola, Ososiño, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Qué tal, Alesiños? ¿Cómo estamos? Y José Esteiro, ¿qué tal, José? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Vale. Eh, Joder, marcha un e de repente líase aquí todo. Líase aquí todo. Vale, vamos a ir xa ahora casi con amor, vai? Non vos preocupedes, xente, que os que estades por el. Que rica a auga fresca, eh? Agüita. Agüita fresca que agora xa solo se cuida con agua, eh? Ah, no, eu vou en contra de Amoevo. Sinceramente, xente, a Amoevo e a David hoxe voulles facer a entrevista máis dura que van a ter na súa vida. O sea, hoxe acabouse xa as conversas friendly aquí. Acabouse as conversas de ai, ai, soy tu fan, me gusta tu música, ai, os teus directos, non sei que. Acabouse eso. O sea, a partir de hoxe, o radar pasa a ser o sálvame da música. Sinceramente, a partir de ahora vai a ser é porque carallo estás tan musculado, é porque como chegaches a ter ese músculo, porque andas o pasador está ocultado de internet. Eu cheguei a ese pasado. Eu teño cousas sobre eles. Hai cousiñas que de saber, cousas que se van a descubrir. Vas ter que ver moito líquido máxico que tes en esa botella. Xurao que hoxe vou nos a poñer en aprieto. Xurao. Pois si xa, creo que toca ir xa cos convidados, porque ao final xa son 37 e aquí estamos para o que estamos. Estamos para escoitar, para falar e para coñecer a Aaron, a David, o proxecto de Amoevo, que Volk, como marches parto xa as pernas. Parto xa as pernas. Mira, é que agora estou nos escoitando. Eu estou escoitando agora, vos non o estáis escoitando, estou por metelos aí, sabes? Así ahora activar o sonido e que se cole o sonido, que estaría guapo, sabes, colarse agora, porque ahora están dicindo vaya merda de chat, e que vaya canle o tipo este, que un pesado, pa que fixemos nada, así que ahora calaron, non sei se me está escoitando, non? Ahora calaron, porque estaba íbamos a meter aí para que non se escoite, sabes, para que están, xa vos digo, xente, criticando todo o que estaba eu facendo e todo, pero vamos a meter. Hostia, ahora sí vamos a metelo porque chegou o fillo ao chat, así que ahora sí, ahora sí, ahora sí. Hostia, mira aí, sí señor, espérate, que vou poñerme yo aquí esto. Aí está. Vale, vamos a Que facer pasa, presentacións e condicións. chavales? Veña. Que tal, Aaron? Que tal, David? Como estamos? Moi ben, aquí Sabes. estamos. Bueno, un pouco cagado, porque madre mía como está o chat, está quente. Me cago O na chat está hostia. moi quente. Uf, menos mal que entrou Filloas aí a defender un pouco, porque, joder. A defender quen? Claro, a defender Eso, a que? Veremos. A ver, eu teño cousas, xa vos aviso, sobre o Filloa, sobre vos. Eu... Oxe, para quen vexa isto ou en diferido ou tal, e diga, hoxe non vai a ser friendly a conversa, vale? O sea, hoxe vamos a matar. Xa vamos a matar. A muerte, a muerte. Xa está, eu vos dixen que iba a ser unha conversa moi divertida, moi tal, amena, pero os cojones. O sea, no. Era todo mentira. Era todo mentira. Dos tonterías, ya. Era todo mentira. No, que va. Mira, para que non vos coñeza, un poquinho estas cosas típicas de que se fan, estas cousas típicas da conversa, pero como vos presentaríades cada un de vos así en xeral para que non sepa? Como se presentaría? Porque claro, están dicindo polo chat está aquí o Bizarrap galego. Birra rap, din. O Bizarrap galego, perdón. Que pode ser, oye, hai cousas de que parece que sí. Pero como vos presentaríades? Dalle ti, David. O sea, eu fago música e mezclo. Punto. Es mi único Vale. papel neste mundo. No, oye, xa, sencillo. O sea, para que explicar máis? Realmente é o que No, faz. literal non fago outra cousa. En general non fago nada máis.
O parvo un pouco tamén, pero... Tamén. Cando mo piden. Solo cando mo piden é diante dunha cámara e por cartos, si non. Bueno, A ver, pois moitos cuartos non hai, en verdad, David. Pero bueno, Si non, con non. aspiracións a cuartos algún Conspiración de día. ter cantos. Sí, sí. bueno, realmente estades cada uno un cuarto, o sea que algo de cuartos hai. Algo hai, sí. Justo, estamos para sobrevivir. Dios, este vai a ser o nivel de hoxe, vale? Este vai a ser o nivel de hoxe. E ti, Aaron? Está guapo, está guapo. Pois eu son Aaron, fago música, levo moitos anos facendo música. Antes era rockero e metalero. E agora fago música para bailar, para pasalo ben, fago verbenote, fago un pouco de todo e apóiome en David para que sone ben, porque eu, bueno, fago o que fago, pero necesito a David. Bailo moito, quito a camiseta e pouco máis. Que xe é bastante. Non, é bastante, Ti que nos biches, sobre o papel non é moito. Este proxecto e iso por completo. A ver, é que de feito eu agora se vos vexo, vos dixen a última vez que vos vin no micro aberto na Disfrutona que digo, Sí. hostia, están cantando sen quitarse a camiseta, que pasa aquí? Era raro, era Era extraño. raro. Era como, Era que extraño. son esta xente? O sea, Sí, sí. a min gustoume no concerto de Filloas que xusto, non sei en que canción quitou a camiseta, na segunda ou na terceira, e de repente alguén levanta un teléfono poñendo 11 minutos. E você, alguén que non me Foi canta, Álvaro, antes foi de que Álvaro de comece. 99. Exacto. Na miña defensa hei de dicir que o concerto tiña que durar 20 minutos, entón O sea, foi a mitade. pasei da mitade. Literal. Pasei da mitade, A ver, eso no concerto precisamente de Disfrutona tamén que estivemos facendo apostas por ver si era na primeira, na segunda ou cando se acaba. Dios, nos concertos breves é como Claro. moi extraño, porque claro, estou aí 15 minutos e en 15 minutos teño que tocar con camiseta e tocar sin camiseta. É dificilísimo. Mira, Super Dipol, complicado, a Muevo, David, sen quitar a camiseta e como ir ao Burger King e pedir ensalada. Padeciños, é que de verdad. Puxo alesiños, perdón, o fijou Volk, puxo alesiños, sí. É a descripción. É a descripción perfecta. É que claro, eu, mira, vous a contar, porque, bueno, primeiramente, menos mal que con Aaron xa teño a capacidade de chamalo Aaron, que Non Arón, non Aaron, nin a Moevo todo o tempo, nin a Moevo. ten o seu nome, pero vous a contar a primeira vez que supen do voso proxecto. Que eu creo que non sei se ti Aaron conteicho ou non. No, eu penso que non. Ou se non me acordo, igual estábamos doblados. Que é probable, É probable, por eso digo, así que dalle. Foi na actuación de Moito, cando Moito actuaron na Disfrutona, que eu despois falando con eles ou acabar o concerto e tal, e dixéronme, o técnico ten un proxecto tal, que é interesante, estivemos falando do rollo, non sei que, é interesante, e eu salín dali, por lo que sexa non me acordaba do nome do proxecto. Xa, porque non me chamo futuro alcalde. Si non, acordaría este fijo. No, ese día xa chegou que non me iba a acordar, nin futuro alcalde. Bueno. Estaba moi hidratado, e dixe, vale, quedeme así. E non sei que foi despois, se con Leria ou con quen foi despois, ou con, non sei cal foi despois o rollo, e dixerme o nome xa, e puxeme a buscar e dixo, hostia, digo, está interesante o asunto, está curioso. Como decidiches? Porque claro, no teu caso, joder, ti eras metalero, ti eras rockero, ti eras un punky, ti facías unha cousa... No, punky filloas. Punky era David tamén. David, como acabachedes facendo este proxecto? Pois, a ver, eu tiña as miñas bandas, as cuales a última que tiven, que se chamaba The Downside, grabouna tamén David e foi un fiasco absoluto. Non por David, que fixe un traballo espectacular. Hostia, eso sonou a crítica David. Mira como bota a mão a cabeza, buf. É que gravamos, cantos temas gravamos, David? 5? 7. 7? Buah, la madre me parió. E nada, e tal e cual. Complicado. Bueno, eu levaba toda a vida nas bandas, tal, pero despois chegou a pandemia, estaba imposible ensayar, tío, eu vivo na Coruña, as miñas bandas estaban en Ourense, que eu son de Ourense, e pois puxenme a faer música no ordenador, tío. E eu que sei, foi un pouco un proceso bastante natural. Quería deixar de faer, claro, eu
estaba facendo metalcore e tal e cual, e quería facer un pouco música que lle gustase tanto os meus colegas como os meus pais, tío, sabes? E pois non sei, tío, igual polas influencias tamén, o que estaba escoitando nese tempo, as ganas de festa que tiña da pandemia, de verbenote, tal e cual, e eso, e post-pandemia, puxenme a facer un pouquiño de música e tal, e pois saiu A chave do teu corazón, que foi o primeiro que fixen, e pois dixen, buah, me mola, e tirei por aí. Non sei cantos temas tiña, 3 ou 4, e falei con David para ir gravalos e mezclalos, que a David xa o coñecía de clase e éramos moi amigos, vivimos xuntos tamén. E mezclounos, masterizounos, tío, e quixose sumar o proxecto e ir a muerte e tal. E foi moi natural, tío. Dimos así o primeiro bolo, en plan, como os daba antes cos grupos de rock, en plan, que veñan os colegas a ver que tal o pasamos, tío. Vimos que funcionaba. Despois concursos Sonidos Mans, Festival de la Luz e tal, e a bola, tío, e a bola e aquí estamos. Non quero eu obviar todo isto de Studios Mans, como foron esas primeiras veces que falades, pero claro, Alexiños no chat está dicindo ui, como oculta o pasado. Que pasado? Ah, bueno, claro, é que salteme unha parte. No, ten razón, é verdade, porque a Moevo... A Nuevo é unha cousa moi distinta ao que hai agora. Claro. O nome ven xa doutra cousa, tío. É que, buah, eso é moi peculiar. É gracioso tamén, esta historia gustame contala, tío. Porque en 2018, o sea, si che digo que a Moevo como é agora, naceu post-pandemia, incluso 2021, nin siquiera 2020, o nome xa estaba de antes porque eu en 2018 vivía con Juan, con un compañeiro meu e tal, e eu ainda tiña as bandas e tal, pero pois puxémonos un poquinho a facer así na casa música de coñísima, de trap e movidas así, bastante... Pero moi de coña, tío, polas risas, sabes? E sacamos aí un par de temas, de feito Estou Fodido, que é a única que manteño dende esas, que está no primeiro pase deste, naceu, foi o primeiro tema que fixemos de todo, en 2018. E un par de temas máis que prefiro non recordar, porque, bueno, eu tiña rastas, fumaba moitos porros, pasado oscuro, sabes? Estaba así, pesaba 60 kilos. Hai fotografías ou documentos que se puedan ver? Hai, claro que hai un videoclip en YouTube. Pero non o busques. Volk, búscao aí, porfa. Literal. No, porque grabábamos... O mellor produto audiovisual de 2018. Boa, grabábamos cos cascos como estes e cun micro como estes polas risas. Boa, estábamos moi fumados, moi borrachos e facíamos música polas risas. Un pouco para rirnos tamén, porque como nós éramos metaleros e tal, e non nos molaba moito trap, éramos deses puretas, sabes? Digo éramos, porque agora son todo o contrario. E, pois, fixemos un pouco eso. Pero está guai, non? O sea, máis alá das risas que pode ser de estar fumado, de como facía de su tal, sí. O feito de... Mira, espérate porque... No. Vou non poñer, vale? O sea, así. Vale. Vou non poñer, pero está guai. Me muero aquí, tío, non pode ser. De ese estilo. Non pode ser. Menos mal que non se entende nada, tío. Me cago en la hostia. Flipa. Buah, está me chipeando a cámara. Me cago en la virgen. Sí. Vou ter que salir e volver a entrar na chamada, para desconectar a cámara. Non te preocupes. Cando poñas, fago e... Venga, vou a cambiar agora e así xa podes entrar e salir. Vale, veño agora. Canto tempo hai que non o vexo. Ya, cuidado, É que é maravilloso, tío. Ahí está. É que é maravilloso ese que sale aí. Mola porque no chat está Juan tamén, sabes que tamén é ese. Dinero pa' más droga es lo que me hace falta. Dinero pa' más bol, dinero pa' más falda. Cuento los billetes con la manca. Cuando tú vas de blanco, yo sin blanca. Me quedo hasta las tantas y yo no hago trampa. Mi coche te limpita, no como otra tanta.
No como otra tanta. Dios, é que tiña medo de que pasara isto nunha entrevista, tío. Me cago en la virgen. Mañana como A ver, É que o peor é que se intentou borrar o vídeo, sabes? Nunca Claro, intentei no borrar de todas as maneiras, pero que non dou recuperado a conta, tío. Sabe Dios que contraseña puxe, igual porros 69, ou sabe Dios, tío. pero realmente está me pareciendo una auténtica pasada esto. É unha obra de Parece edición. un documento gráfico absolutamente bestial, ¿eh? O mellor de todo foi sair en bata por aí co cascaleira que sai despois por medio da zona bella de Coruña, tío, que puta ¿Por qué risa. quieren ocultar esto? Joder, tío. É que digo bastantes parvadas. Pasta Pero- con atún e un pouco de salsa. A ver, es divertido, joder. No, gracioso é. O que intentamos conseguimos. Que era facer rir. Hostia, es que aparte, puedo. Hostia. Mira, a fillo ¿puedo as hacer gustalle. un fit con este amuevo? Nunca. Tens que volver atrás, tío. Teño rastas guardadas, se as poño, facémolo. A ver, eu creo que, sinceramente, creo que agora mesmo un produto que feito así algún cambio, digo cheo que se consumeu. Están salindo cousas a nivel rap, trap moito máis horrendas que isto, Nah, pero a base era roubada, tío. É o problema. Non sabíamos facer bases daquelas. Bueno, A pero base de aquí YouTube. Volga Z que fai bases tamén vos pode axudar, Si non, tamén vos axuda aí con David, e facedes unha base nova e pa diante, A Avenida Padilla. Mira, di Gilvin no chat, solo os falta hacer el remix con Ortega y Pili Pampín. Tamén. Dice. Todo puede ser, Todo puede ser. Sí, Es que, a ver, realmente tengo que escuchar un poquillo, pero que non o puedo quitar. Madre mía. Non o puedo quitar. E hai algunha máis. Está a original de Estou Fodido, que prácticamente igual, pero sona peor. E nada, hai un par de cacharradas máis, de tonterías máis. Sí, ahora todo podido igual. Sí, Ya, é hay igual. maravilloso. Ahora ten baixo, ¿no? Pero ahora ten baixo. Mira que efecto máis guapo aí do vídeo, así que se difumina, así que se cambia a cor. Buah, tío, de verdad. Nada, brutal. Como, brutal. mira, Dios Sosino, é que o Sosino foi o que grabou a guitarra original de Estou Fodido. E di, cuando el autotune del móvil, porque utilizábamos un autotune de mierda do móvil, tío, va, é que moi precario todo. Sí, pero moi precario, pero ao final é a base Ainda salí. do que Sí, está sí. de agora. Sí, mira, de feito, as coñas de faer música con letras graciosas e tal, ven un pouco de aí, o concepto ven de aí, de Estou Fodido, vaya, que foi a primeira, ¿no? Tirando así un poquinho da aldea e de todo eso e das risas e que a peña se ríe. Entón, ao final, serviu, sabes? De todo se saca algo, tío. Y, David, ¿tú tes algo similar Do grupo Punky. a esto? Sí, Así que se tamén un pouco oscuro, para non deixar aquí o pobre Aaron solo, joder. Non é tan oscuro. Pero eso topo, que xa non me acordo onde está, pero hai algo por aí tamén. Claro, sábeme mal, ¿no? É como... a ver, eu podía ensinar cousas miñas, pero sería demasiado. E elesiños, para min Estou Fodido xa é un sentimento. Sí hai. Igual, o sea, non é, o sea, dentro da escala que acabo de poñer Aaron, está bastante fora. Claro, é que o seu está fora de Pero é pantalla. do último bolo que demos en... Mira, aí está. Paranoic, reo. E por que eu non vin esto nunca? Está Pablín tamén, no? É o do baixo. Sí. Dios, por aí. Vai, moitos anos que non o vexo. Auditorio de Ribadeo. La cumbre de Dada. Pásame por aí, ou compárteme. Lo poño. Está no Discord. Paso por... Espera, Vale. paso por o directo. Que Se me pasa por directo, se non quito a pantalla. Ah, Sí, vale. claro. Paso eu, que teño aquí o directo aberto na segunda pantalla. E o LOL E así tamén. o poño para compensar. Eu avisei que este directo iba a ser distinto e está sendo distinto. É que isto está quero vilo, sabes? Que é moito que non...
Hostia, é que a veces enfrentarse aos inicios ou ás cousas pasadas, cando sobre todo non é o que estás a facer agora, é complicado. Esto a día de hoy sigue siendo un temazo, eu sigo defendendo un muerte. É gracioso, porque teño aí 18 anos e estou exactamente igual, se vai pasar. Sí, sí, flipas, Sin embargo, Pablo non é que o moñeta, Claro, sí, sí. Lo que ya no se puede defender, Dimonse, son esos pantalones piratas. Hijo de puta. A ver, non vou decir que non teño eu agora uns pantalones así, Lo voy a La mentir. verdad. Que os siga poñendo. Non vou decir que sí, pero é que sí. É decir, porque esos pantalones perdinos, que si no. Si non serían os dos bolos, xa. Sí, sí, fácil. A camisa é eso, sabes? Oye, pues non está mal, Eu sigo defendendo que é un temazo, O mellor é o final, porque todos os meus colegas estaban hiperdoblados e no último estribillo subiron ao escenario. Pues nada, outro vídeo que hai que ver enteiro. Outro vídeo que hai que ver enteiro. Vamos, que máis? Pero, joder, no voso caso, eu sempre defendo aquí, ahora pa xente que concentraremos máis en outras cousas do vosso proxecto, non? Pero eu sempre defendo unha cousa aquí que é un pouco a xa non só a evolución musical, que a xente pois, pase de escoitar X música a escoitar outras cousas, sino o abrirse, non estar pechado e ter capacidade para, bueno, xa non só como que facer vos, facer outra cousa totalmente distinta, sino, pois, bueno, decir, vale, pois vou escoitar outra cousa, a ver que tal polo menos, a ver se me chama a atención. E o voso caso, en ambos os dous, é un pouco esa... É que eu son como moi di crítico Iago, con a eso. capacidade de non ser rancio, tal cual. Sí, tal cual. Eu son moi crítico con eso, tío. Porque o fun, porque de chaval eu era rockero, non me quites Metallica, Megadeth, Slipknot, Lamb of God, tal. E penso que por eso tamén David e eu encaixamos moi ben, tío, porque somos moi abertos. A nós valenos todo, tío. O sea, tanto el como eu, o espectro musical que temos é moi amplio. Moi Sabes? O mítico de, no, eu escoito de todo. No, non escoitas de todo. Claro, literal. No. Pero no noso caso é moi cercano, en plan de hai moitas cousas, moitos estilos que eu non Sí. escoito, pero non hai tantos. Sí que é verdad. E aparte tamén o que temos entre nós é que os dos vimos de sitios cercanos, en plan, sabes, de bandas moi parecidas, en plan, cando nos pegou a fiebre polo synthwave, os dous escoitábamos as mesmas bandas, cando nos colleu con Dua Lipa, cando nos fomos ao concerto do While She Sleeps outro día xuntos, sabes? En plan, en eso sí que temos moita sincronía. E é importante tamén para o proxecto, non? Xa non Moi tanto importante. a sincronía, estar un pouco igual no en canto a gustos, sino Xa. compartir certas cousas ou estar a gusto xa no día a día, non? Senón, Sí. seguramente sería máis complicado levar a cabo o proxecto da Moeo. Sí, a única pega que lle vexo é a que teñamos tanto espectro é que, Dios, costamos poñer límites, que é un puto caos, tío. Nos sentámonos a compoñer unha canción desde cero, facemos 1 minuto 40 de música, e ese 1 minuto 40 son 3 temas distintos. Sí, é complicado, tío. E pasa por 3 xéneros distintos, e ao Claro, final claro. hai que recortar, unificar, dá moito chollo, tío. E acabamos empezamos, vamos facer algo de synthwave. E acabo do synthwave e xa empezamos a entrar en terreno merengue, empezamos a irnos xa a riff de deathcore, e cando empezamos a subir, sabes, empezas a anunciar el acero de fondo e dices tú, é que isto quen vai ver isto? Isto non ten sentido ningún. Crítica, David, mierda. Brutal, pero é que esto solo nos vai gustar a nós, o sea. Pero son 3 temas, sabes? Sí. Dios, así dice, veros hablar seriamente mientras hay una invasión en el escenario de fondo no tiene precio. Es que, joder, o de invasión... Cuidado, Eso foi bastante espectacular, porque literal tocamos nese concierto tocamos antes de nada. Era rollo ponte como as 10 da noite. O sea, cando se subiron eran as 10 da noite. E que todos os meus colegas estaban catatónicos, xa, en plan, catatónicos. E cando me baixei do escenario xa non sabían nin falar, e dixeron, na última canción subimos, eu, que va, non tenen huevos, pues toma. Claro, é que tú non lle puedes dicir a unha persona, e máis unha persona que vai doblada, non tienes huevos.
No, e é que os de Ribadeo están zumbados ainda por riba, pero moi zumbados. Sí, está. Pero, hostia, y co perigoso realmente que pode chegar a ser, porque era relativamente pouca xente, pero Sí, sí. que eso de Sí, subir ya, a xente no. ao escenario a lo loco o... Puede ser un jaleo de puta madre. Si Mira, ao técnico non lle pode ben. Estábame lembrando agora de dous casos. Un que vin, creo que era con Carolina Durante, non sei en que cidade era, que hai un vídeo que empeza a subir a xente, pero falo de decenas de personas, o sea, non 4 nin 5, sino que empeza a subir a xente e os técnicos e os de seguridade volvese un pouco tolos. E outro caso máis cercano, que o vivín eu en persona, que foi con Nuno, con Grande Amore, nun concerto que deu no Ágora, aquí na Coruña, que tamén se viu arriba e dixo veña, xente, subide, que estaba, claro, era no Ágora, sentados, tal, era pospandemia xa, pero Xa, sentados, e que quería que bien. bailásemos, entón dixo, veña, subide ao escenario. E de repente chegou o Josillo, chegou a zafata que había e tal, no, baixade porque literalmente non sei, éramos 100 personas subindo para o escenario, e igual o escenario do Ágora, polo que sexa, igual non estaba preparado para tanto... Quizá. Eso está guapísimo. Eso está guapísimo. Pues está, joder, é que son tamén moi rockero, non? Moi punk, moi de... Sí, pero bueno, hoxe en día fais en un montón de espectáculos. E sabes esta nova movida que din que o trap é o novo punk? Pois neses rollos todos, a peña tírase, a peña sube ao escenario, nos concertos do Virtual e desta peña, tío, volve ser dese pao, sabes? Ao final todo volve. Volveredes a facer algo como estos, o sea, en algún momento vos gustaría facer, senón un parón, pero volver a facer cousas como esas épocas máis rockeras, máis... Sí. A ver, eu supostamente... Eu ainda teño unha banda nativa, fai 4 anos que non ensaiamos, pero deixamos. Unha banda de stoner. Escafandro. No, eu penso que máis o rollo intercalalo con Amoevo, meter algunha parte en directo un pouco máis cañera, como faemos no final de Erasmus, sacar guitarreo, cada vez meter máis instrumentación, ahora David toca o baixo un montón. Eu penso que vai máis un pouco por aí, non, David? Sí, o sea, nunca se deixou, en realidad. ¿Sabes? Claro, simplemente fusionouse, sabes? Claro, porque a nosa idea tampouco é faer a chave do teu corazón durante 10 anos. De feito, bueno, ti xa sabes que o novo xa non ten moito que ver, sabes? Entón é mesturar un pouco o concepto inicial de Amoevo con un pouco que vende atrás, o que temos ganas de facer novo e tal e cual. O sea, ao final nosotros muchísimo do metalcore, pero nas cancións novas. O sea, a nivel melódico, metemos muchísimo metalcore, muchísimo. Exacto, é que aí está o rollo. Igual non hai tanta distorsión, pero están a quen lle guste vai no detectar, sabes? Igual que a quen lle guste o merengue, inda que os novos temas non son de merengue, vai no detectar. Aí están as cousas. É máis sutil, pero aí está. É un pouco a seña do proxecto, precisamente eso, facer o que vos salga da gana, o que vos apetece, e sen pecharvos, porque realmente non hai... Claro, definir o proxecto de Amoevo... É complicado, por eso a xente di, los que se quitan a camiseta, é que é a única maneira de definirlo. Como chegaxe de eso da camiseta? Porque somos calisténicos. Claro, porque vimos a calistenia e estamos todo o día no parque sin camiseta. Claro, o sea, xa viña de fábrica eso. Exacto, sí. O sea, pero non foi algo ao mellor premeditado que dixerades, vamos a facer... Foi de un... Que va. De repente o sacamos... No primeiro xa. No primeiro xa. No primeiro. Claro, xa estaba. Que si, que eu estou todo día sin camiseta, David tamén. É que claro, é peculiar, porque a xente non o ve como vemos nós. Eu quito a camiseta porque paso todo o día entrenando na rúa sin camiseta, entón estou acostumbrado a que pase a xente e vexa un montón de tíos semidesnudos facendo barras. Eu non lle dou máis importancia da que ten. Ao final, sí que é verdade que tiramos un pouco como a xente, a camisetita, sabes? Damos aí o rollo, eu que sei. Pero non é máis que eso. Sí, o sea, como que nosotros estamos dando bombo porque a xente lle dá bombo. Exacto. Nun inicio nosotros quixéramos que eso fora unha seña de identidade. Claro. Eu se estivese fofo, quitaba igual, o sea, igual, non ten que ver. O que pasa é que como a xente chama a atención e tal e cual,
pois quitamos a camiseta e porque vai un pouco co rollo do proxecto. Jolgorio, festa, desenfreno, sabes? Realmente somos un pouco, inclúme a min, pouco básicos nese aspecto, non? Porque realmente, que dicir, ao final, sodes dous homes que sí, estades os cabróns, porque o David tamén está poñendo aí cada vez máis, joder, que Pero sempre estuvo, estaba como un animal que tamén. estades aí cachas de que o vosso brazo fai 4 do meu, pero damos unha importancia cando realmente non, que dicir, ao final non é un Claro, corpo humano no. e non hai máis que o corpo aí. No, a importancia tería se quitamos os pantalóns, que non entrenamos perna. Aí sí que cuidado. No, eso é o que che digo, jolgorio, festa, veña, despiporre, entón, iso que sei. Pero nalgúns concertos tamén o público quita a camiseta, Literal. Sí, sí. É unha E fora de concerto tamén, Hai veces que estou na disfrutona, traballando, e hago con Erasmus, e me dicen, venga, fuera la camiseta e todo, Dios. Estamos para adelante. Moi disfrutón. Es verdad. É que, joder, eu cando vos vin por primeira vez foi precisamente eso. Unha actuación, creo que ao subir nun vídeo, comentei aquí a máis en directo, de que no voso caso, e tamén o comentaron no caso do Filloas, por exemplo, sodes moi similares no sentido de, vale, podes escoitar a vosa música e é chamativa, pero despois facedes o directo que facedes, eu creo que o necesario para que a xente diga, Sí. vale, este é un proxecto que quero ver. O sea, sodes a xente que grabado, sí, é chamativo, e está ben, o novo tema que vamos a escoitar agora en breve, é moi pegadizo, pero se os ves en directo, diste, hostia, galla moito. É que eso tamén foi un punto de partida, en plan, eu cando montei a Moevo, remontámonos un pouco atrás na conversa, pensei nos meus puntos fortes e nos meus puntos débiles, e dixen, a ver, que se me dá mal? Cantar. Vale, autotune sí ou sí, pero que pasa? Que se me dá ben? Ser frontman, faer espectáculo, faer bailar a xente, falar no escenario, bailar, divertir. Entón, foi un punto que pensei e dixen, vale, ten que ir con autotune e moi enfocado en esto. A partir de aí tamén saiu un pouco a música e que é un proxecto 100% enfocado aos directos, aos festivais, a pasalo ben, que bueno, que sí, que se os coitas na casa, cando estás na ducha, un día que estás contento, tal, un día que vas no coche, que vas a fuego, que dices, hoxe teño unha festa, as primeiras birras na casa, tal e cual, pero a xente cando se queda con nós é despois un directo, que levan 4 birras ou 3 cubatas, acaba o concerto e din, mamacita, como estou? Sabes? É o rollo. Mira, quero preguntarvos por esa actuación no Festival da Luz do ano pasado, porque creo que seguramente dame a sensación de que marcou un pouco un antes e un despois no proxecto, e seguramente, creo, polas imaxes que vi, por como foi, que por fin dicir, hostia, isto queremos igual darlle caña e sí que vamos en serio, pero comentaban no chat antes, cando escribábamos o tema de Hidden e Chris Indian para o Digo eu, o tema do autotune, e agora ti acabas de dicir autotune, non canto, o vou usar. E aquí na canla, ademais, en xeral, hai moita xente que é moi crítica co autotune, e eu son cada vez non son na canle, en xeral. Ahora xa máis xente lle entra millor, pero polo xeral hai moitísima xente que non. Eu era un deses tamén, Cando é? Outra cousa na que abrín un pouco o espectro. E penso que lle pasou a Filloas tamén, que Filloas tamén era anti-autotune e ao final xa tirou del tamén. A ver, eu non vou mentir, eu non son Sandra, eu sí que o necesito. Pero tamén, claro, tamén che digo. Non é que unha decisión estética, é unha decisión técnica. Sí. Efectivamente. Pero tamén levaba 10 anos subíndome a escenario sin el, e sin medo a nada, con 2 huevos e pa diante. E hai 1 millón de bandas que non teñen boa voz e triunfan igual. Eu decidín utilizalo porque me gusta, eu xa compoño en base ao autotune tamén, poño o autotune a 3000 e fago as melodías en base a él, a como se me adapta a miña voz, permíteme berrar e que sone ben, susurrar e que sone ben, como se tivese un control da voz guai, que non teño. Unha voz bonita non, porque a voz é a voz, o sea, a miña voz cando escoitas a Moevo non é bonita igual.
está entonada perfecta, pero non é bonita. Pero, non sei, tamén foi un pouco a base do proxecto, sabes? Puxeno, empecé, axudoume moito a ver cal era o noso son, que queríamos facer, e para nós é indispensable. No cowork dixeron moito, tío. A xente así, os tutores e tal, como Susana, que foi a miña tutora, que me dicía, bueno, pero igual sin autotune, porque claro, ela é de outra xeración, tal e cual, tal, e eu, non. Un, necesario, dous, recurso estilístico, tres, é o noso son. Eu entendo que é difícil, que tamén se entenden menos as letras, que as letras no noso proxecto son importantes, e costan un pouco, pero penso que o punto bo é que estamos nunha época no que cada vez xente máis o está admitindo e que vamos, que isto en 6 anos, tío, ao final é o que manda. Aparte de que, bueno, é o que digo sempre, joder, tocas a guitarra acústica? Non, tocas eléctrica, pois é o mesmo. Cantos pedales usas? 50, pois xa está. Estás sonando o que estás tocando? Non, pois é o mesmo. E que ademais o autotune non é solo darlle un botón Claro. No, claro. poñer a cantar, porque que moita xente, hai moita xente que o sabe e sigue sendo crítica e non lle gusta. Xa, sí. E pareceme ben, exacto, sí. Igual que hai Cada xente que un, non lle gusta a música clásica, non lle gusta unha distorsión de Claro. guitarra, ou non lle gusta X cousas, os sintes, que non lle mola. Pero hai o que dicías, tío, o sea, hai que regular, hai que saber tamén usalo, e pode ser a mí, o autotune que sone igual de mal, o sea, non pasa o autotune vaya a arranxar a túa voz ou a facer que sone algo mellor. sí, a ver, é que eu sempre digo que falta moito ensayo, tío, como nunha voz, porque podes fallar nun directo igual. Para gravar, sí, porque grabas 500 millóns de veces ata que fai o autotune o que ti queres. Pero se vas dar un directo e queres que sone igual, tens que facer exactamente o mesmo que faz. Se eu nunha parte apreto máis, berro máis, uso máis o diafragma ou o que seña, porque aínda que o que eu este sacando en realidad seña horrible, pero horrible, o autotune vai facer o que eu quero e que eu sei que vai sonar como eu quero. Entón, pois é un pouco, fai falta moito ensayo, eu ensaio un montón. Aparte que o noso vai seteado, o que dejaron vai seteado ao 3000, en plan de, non Sí. hai opción a naturalidade, en plan. E No, fallas no. o mínimo, o autotune vai facer. Sí, e haces... Claro. E pasouvos algunha vez de que mellor no directo por algunha cuestión o autotune claro, non estivese ben regulado, de repente dixeras, hostia, que está pasando aquí? Houve unha vez que para mí foi a mellor de todas, que eu normalmente cando Aaron fala entre cancións, eu quito. Agora xa non, para que non pase. Quito yo de maneira manual. E unha vez quiteillo, e como que se alargou a falar. E empezou Erasmus foi, non? No, a chave. Amor. Entra a chave, que entra sempre como que dice ao principio, que é en plan de, o de cumbia, e grita. Entrou a canción, entrou o cumbia sin autotune, e o pavo berrou muchísimo, e a peña xurcho por Dios que eu estaba mirando e fixo. E dixen, o autotune, e volví, e puxen yo. Igual, que foi en plan, cumbia. E a tomar por culo. E para adiante. Tamén outra parte boa do concepto de amo eu. Como a peña está de risas. Este clase de fallos. Ás veces suman, non restan, sabes? Pa nós fatal, pero po público. Buah, se parte a Vos, supoño que igual está, non sei, borraches moito por eso, cando pasan esas cousas, dadelles moita volta ou acabar ou é como, bueno, pasou, pois, pa diante. A ver, eu son bastante exigente, sabes? E quero que todo saia moi ben. Si fallo os pasos de baile que teño programados, tamén me rayo. Si piso o cable do micro se me desenchufa, que xa me pasou a pila de veces, porque como non paro quieto, sabes? Tamén me rayo, pero en xeral nada, son rayadas puntuales de acabas, analizas e dis, isto mellorar. Sí, Xa está, veña pa diante, que ben o pasamos? A encharse. Claro, buscas o punto flaco que foi do bolo, e entonces que no seguinte non vale. Pero non é algo... Porque os directos non merece a pena rayarse con fallos de que poidan pasar, simplemente saber por que pasaron, intentar evitar. Sí. E incluso... Sí, por exemplo... Sí, dime. Perdón. Por exemplo, no bolo do xoves, eu fallei mazo solo de guitarra, tío. Porque estaba topísimo, estaba arribísima, intentei moverme mentras tocaba a fuego,
E cando vin o vídeo dixen, me cago en la hostia. Pois nada, ensayalo máis, ensayalo de pé, ensayalo saltando, ata que saia mallado e fora. Que non lle dou máis importante. Simplemente con aires de facer crecer o proxecto e xa está, nada máis. Sí, literal. E incluso tamén a mellor non ser consciente de que esas cousas poden pasar é o que decides, o voso é pura festa, é puro espectáculo e incluso xa non tanto mellor aprender a corregir os erros, senón dicir, vale, pasa isto e potencialo de forma que incluso xogues Sí. con eso, non? Tamén. Exacto. Esos son tablas. Ao final levamos moitos anos nos escenarios, e ainda que seña facendo outras cousas, esos son moitas tablas. O sea, houve Cada unha vez. época cando tocamos na Duna, en Arteixo, Sí. no último pedo de guitarra de todos de Erasmus, a él non lle sonou a guitarra. O sea, creo que tiña metido o pedal de afinador, que o tiña encendido, e iso corta a señal. E non iba, e foron 3 segundos, e o paisano empezou a joder. Como o autotune metido, e sonou un solazo que flipas. Así, con autotune, foi brutal. E a peña, Gracias. sí. Vale. E eu a vez tocando, sin que se escoitara nada, sacando pola boca o mesmo que estaba tocando. Foi espectacular. Hostia, a ver, pois eso para incluso para facelo máis veces, non? De, oye, eso que momento... Pensei, non é? Pensei, non? Porque, o sea, a peña flipou, a verdad que se Sí. flipou muchísimo. Ten que ser un solo que non vaya moi rápido, senón non para... E o teu papel, David, porque, joder, a mí mola meterte aquí, unha porque, ao final, quen ve os directos queda claro que é unha parte importante. Fundamental, non importante. Porque non é simplemente quen está aí controlando a música, sino que empeza a facer máis cousas e ao final tamén das espectáculos, o sea, é como, por exemplo, no caso de Nuno con María Greb, que está detrás, ou agora Clara, que ao final Sí. suma moito, no teu caso sumas, pero mola meterte porque, claro, a faceta produtor, a faceta dun produtor, a faceta desa persona que a que, bueno, fai que está Iago por aquí, non sei se sigue por aquí, Iago Blanco, está Vol, que tamén xa fai cousiñas e tal, a faceta de produtor é moi importante e non sempre se valora. Entón, claro, sei que explicar o que fas ti é moi complicado porque cambia non según o tema, pero quero tamén que contes un pouquiño como é esa parte, como, bueno, como comezas ti un pouco a facer a túa parte, como vai evolucionando os temas, como traballas? O sea, o normal, o que máis facemos é que Aaron casi sempre me chega con unha idea. Chégame, ponte con 10 ou 11 pistas de o que sería a idea de o que queres sonar. Entón, cando eu escuito, estou como, non sei, 2 horas en pleno cimental escuitando e dicindo en plan de e agora aquí voulle facer isto vai sonar, e creo que hai unha canción que me está chamando que vou dicir, entón poño a buscar en Spotify e estou outras 2 horas en modo esquizado totalmente, e como que busco esa referencia sonora que tiño na cabeza para despois plasmala, coller a canción que ten Aaron e basicamente darlle 75.000 millóns de voltas e meterlle 150 pistas No, sin exagerar, 150 pistas. Poder... O sea, a mí o que me gusta polo que me metín a ser produtor é unha, eso que dicías tú antes de non é un papel que este super reconocido, eu metíme por eso. O sea, a mí non me gusta estar de cara. A mí me gusta estar nas sombras aí tranquilillo facendo a miña música e o que me permite é rayarme o que me dá a gana. Eso é o que máis me gusta da produción musical, é que me permite rayarme hasta puntos nos que xa non son insalubres, sabes? O sea, como... eso é o que me gusta, en plan, pensar en como podo darlle a volta, como podo facer que sone máis duro aínda, como podo que chegue a xente a este punto e de repente haya unha melodía que é clarísimamente que é de metalcore e que a xente a come e diga, sabes? ¡Qué rica! Claro. Ou como podo meter, ao final, como podemos volarlle a cabeza a peña no final do bolo e meter ese breakdown de metalcore que lle metimos, que aí non hai opción a duda. Ou como fusionar estilos que a mí me mola a cañón cando metimos o rollo de synthwave, o que estamos pillando a cañón é a sonoridade, en plan, non estamos pillando nada para outro rítmico, non estamos pillando nada, estamos pillando a sonoridade de synthwave, e a mí o que me mola é friquear, é buscar aí cal é a sonoridade mítica de un estilo, é dicir, como podo coller isto e xuntala con isto que non ten nada que ver, e como podo pillar as percusións, que son un friki. A resposta, o que é o resumen de todo é que eu son un friki e gustame moito buscar, tanto a nivel de técnico de audio como a nivel de música, gustame buscar como facer o puzzle, digamos. O sea, como resolver o puzzle, é o que me chama a min, é o que máis me gusta. Claro, é que, joder, eu a min é un mundo que cada vez me interesa moito máis
precisamente por eso, polo de, claro, unha persona como a min, un ointe típico, un ointe prototipo de música, claro, escoita un tema voso ou escoita incluso un tema de Rapans, que está por aquí Iago, o seu produtor, que calquera. E claro, ti escoitas e de primeiras, bueno, vamos a decir, sinxelo, o sea, escoitas igual, Sí, identificas sí. 4 sonidos, 4 Sí. cousas, pero claro, te pos despois a ver esa parte Claro. da produción, esa parte de todo, e diste, hostia, o que diste, a mellor nun tema hai 40 pistas, hai 50 pistas, hai un sonidito de un segundo que se o Literal. quitas o tema xa cambia, te pos a Sí. mirar esas cousas, hostia, eu cada vez, un día pasoume, por exemplo, o Volk, aquí un vídeo, vimos en directo, de como se dun sampleo, de collendo varios temas, e claro, dixen, me cago na puta, pero isto, o sea, que sinxelo parece unha vez visto de, vale, corta aquí, pero claro, para chegar a ese punto de como ir poniendo todo, cuidado, O sea, é que iso a mí é o que me atrae. En plan, a mí o que me atrae a página en blanco é que haya, en plan, de que podes facer o que me dé a gana. En plan, o laberinto máis heavy que hai dentro do arte é a produción musical. Porque podes facer o que queiras. Literal, podes facer o que queiras. Tes a mão, ao alcance, o que seña. E esa maneira de rayarme é a mí o que me gusta, o que me atrae, porque son un friki. Punto. E dentro do friki que eres, dentro do que a ti te rayas, e dentro da idea que Aaron te vai levando, como chegades a dicir, vale, xa está, o sea, isto é o que queremos, que é o que vos fai? Porque eso é complicado, lógicamente, complicado Eso decir, pero que é o que é o vos máis fai? En que difícil, momento como tío. dices, vale, isto? Eso é o máis difícil. Eso normalmente suele ser despois de facemos, digamos, el pásame unha idea. Eu como que fago unha estructura con unhas movidas, depois quedamos os dous, e como que vamos completando xa máis heavy, quedamos unha ou dúas ou tres veces os que fagan falta, entonces deixamos o tema aí unha semana ou dúas, O aí, máis, que repose tranquilísimamente, e despois Despois- escoitamos e decimos, vale, esto sobra, esto sobra, esto sobra. Sí. Que normalmente sobra, en plan, de, nunca me pasou que dixera aquí hai que meter máis cousas, esto se queda No. flojo. Eso non pasa, pasa que sobra, sempre. Sempre, sí, porque saen temas de 6 minutos. Claro, son temas No, de- ou capas innecesarias que dis, vale, isto en realidad o efecto que buscábamos aquí xa está. Que basicamente a voz e un sinte xa era de sobra e nosotros temos 20 pistas Eso é. metidas que non ten sentido ningún, que estás facendo melodía xa te perdiche, a voz xa ni se oe siquiera. Sí, e despois grabando tamén a veces pasa, Claro. porque despois dese proceso que dixo David, vou eu, gravamos, despois el mezcla, masteriza, sempre se van quitando cousas, sempre. Sempre que se E grava ao a voz, final, sempre se quita, sempre que se graban coros, quitas máis cousas. Sempre se E deixa despois- a voz. Ao final o que te fai é ir cincelando e deixando que a escultura feita. sí, E e despois importante- chega o máster e Master 1, Master 2, Master 3 e ata aí, demais de aí xa en plan, vale, xa nos estamos queimando a cabeza. E non hai Master 1 final, Master 1 final, ahora sí que sí, Master 1 Sí. final, de verdade que este sí, Master 1 final, esto que vamos a publicar, Master 1 Sí, final, pero só xa, tres. xa está, paramos dunha puta vez. No, había máis antes, Antes sí que había máis. Pero agora, como, o sea, nos últimos 3 temas que fixemos, solen ser 3. En plan, faz a primeira, faz as correccións da primeira, faz a corrección da segunda e se queda aí. Sí, porque temos xa as directrices de como traballamos, máis ou menos, entón é máis sinxelo. El sabe por onde eu quero tirar, eu sei por onde el quere tirar e ao final, sabes, xa temos a mecánica de traballo un pouco máis feita. Entón non se demora tanto ese proceso. Importante facelo tamén pensando en vos, non no que vai a gustar ou non, non? O sea, decir, quedamos nos contentos e Bueno, no, eu aí estou un pouco... Ten que ser... Non 50-50, sin que ten que pesar máis que nos guste a nós. Pero eu penso no público tamén, tío. Polo que che digo, porque a premisa é sempre que a xente ten que bailar e que o ten que pasar ben. Se faz un tema... Aí é onde reside a complejidade da produción. Exacto. Se faz só o que a ti che mola, vai salir un tema de 7 minutos e medio de metal progresivo. Exacto. Vamos a ser Tool. Claro, Sabes? literal. E non é... Ojalá, pero... A idea o que quero é que se escape do que é o, digamos, o elitismo musical ou a movida música para músicos ou movidas de Sí. para produtores musicales para que a xente flipe das número de pistas que hai. No, o que quero é que a peña os cuite e darlle a voltas á cabeza a ver como podo sorprender á peña. Sabes, que chegue ese punto, que chegue ese break, que chegue ese tal, que a xente sempre se este pendiente do que é a canción. E eso Sí. é o que buscamos, vaya.
Buscamos, non buscamos gustar, pero sí sempre temos a xente, o que sería o público de usuario medio, na cabeza, sempre. E despois as pijadas que nos molan, o que falábamos antes, nos detallitos. Unha guitarrita por aquí, unha melodía de metalcore na voz, un non sei que aquí, e aí, cando nos escoitamos, hostias, cremísima. Pero a xente está en plan, me lo paso. Claro, é que Eso. realmente, joder, un día molaríame, para que yo digo a moitos, ao final, claro, é moi complicado facelo, non? Feito con Iago, temos pendiente de facer tamén outro directo e falar tamén estas cousas, pero a mí molaríame un día, ainda que sexa fora de directo, e gravalo e subilo, pero unha análise exhaustiva, ou máis exhaustiva posible, de algún dos temas. E de repente que igual, sabes, con algún tema dos vos, de repente, pues mira, aquí hai isto, e igual algo Pasa que pistas aí, David. Pasas 150 pistas de para toda a vida. Non digo todo, pero que a xente diga, hostia, pero sona isto aquí, que eu son anti esta batería ou anti este non sei que, e de repente que a xente diga, ai, cona, pero se a base desta canción, a base ou é unha parte importante desta canción, e despois digan, pois mira, os cabróns este meteronme un sonido que eu o odio e o estou bailando aquí. O sea, eso molaría facelo tamén, non? Sí, Dicir a xente, o sea, a mí me faríame porque sería unha chepa, podría estar dando a chapa durante 4 horas e media. Simplemente dicindo, en plan, e aquí hai uns delays guapísimos, sabes? Que non se oen, pero sí cambian a tímbrica, sabes? Estas típicas gilipolleces que só me pasan a mí. Tutorías con Dada. Bueno, son cousas que na próxima tempada, despois do verán, estou me plantexando facer algo así. Eso pode molar, Porque a xente curiosa da música vai lle molar un montón, tío. Colles unhas cuantas bandas... Sí, é algo moi nicho, porque claro, unha persona normal non o vai a escoitar, a mellor, pero sí que creo que pode ser interesante porque, joder, por exemplo, pa min, que eu cada vez estou máis metido e quero saber máis e quero comprender máis as cousas, coño, saber un pouco, entender, porque ao final eu creo que proxectos como Voso, proxectos de trap, proxectos de rap, que teñen, bueno, que igual son os peores vistos por un público xeral, vamos a dicirlo así, facer, entender como se fai, eu creo que pode tamén ser axudar moito a dicir, cono, é que non é só simplemente un tío que é unha música feita aí en 4 minutos, senón que hai moito traballo para chegar a eso que se está escoitando e seguramente se poida ver distinto. Nos eso tamén é algo que levamos os directos, por eso queremos levar cada vez máis instrumentación en directo, porque a xente pode ter o prexuizo de, vale, son dos tíos sin camiseta, bailando e haciendo el payaso, e mira que bien se lo pasa a la gente, me parece absurdo. Sabes, si levas un baixo con David facendo un slap de la hostia, eu facendo solos, despois David co piano, tal e cual, a xente xa o veden de outra maneira, sabes? Os que señan así un poquinho máis pechados ou que veñan de outros mundos musicais e xa o ves de outra maneira para plantearte o revisar o proxecto, escoitar todo ben, dende outra mirada e decir, joder, cuidado, porque eu sei que a crema está aí tamén, que a forma na que facemos música é directa, concisa para o público, pero que un músico se escoita di, me cago na hostia, sabes? En plan, joder, aquí hai chollo abondo, sabes? Que ao final é un pouco tamén, non? Que moitas veces nos deixamos levar por algunha impresión ou ver fotos vosas e ai, si, os tíos sin camiseta, pero que é un problema da música, non? Non da música, senón do público moitas veces de... Sí, é un problema de hoxendía en xeral, é normal, o sea... Deixame por as pintas. A min outro día dixeronme, por exemplo, da barba, iba con un chalequito, con parches e tal, e dixeronme, hostia, pero se ti eres máis majo do que paredes, eu... E como, sabes, a ver... No, pero sí que é verdad, moita xente di, dos machirulos sin camiseta haciendo el payaso. E en plan, tío, non falache comigo nunca, non sabes. Porque un lugar onde seguramente hubo xente que igual de primeiras puido pensar eso, ou dice, hostia, que isto que estou vendo, Festival da Luz? En verdad, eu penso que non, porque estaba todo o público no festival xusto. É que a veces tocachedes a unha hora temprana, non? A unha empezamos hoy. A unha empezamos, sí. Estaba xente de Bermú. Moitos borrachos, bueno, eu estaría xa
Ata que repartín o viño estaba máis ou menos normales. Despois, cando me pimplaron toda a caixa de viño... Vou facer un inciso, porque di Alexillos, os dous son cachos de pan, a verdad, e eu, por agora, dou fe de que sí, de que... Alexiños, vémonos o día 1, guapo. Pero, como foi ese día? O sea, porque claro, porque, joder, o Festival da Luz, ao final, non é seguramente un dos festivales máis de renombre a nivel un Son do Camiño, a nivel un Morriña agora que leva 2 días, pero xa como que se ve de outra forma, pero, joder, é un dos festivales a nivel galego realmente que Sí. máis No, a nivel... e que máis aposta por grupos, Sí, no, e a nivel infraestructura e todo, un festival moi ben feito, moi ben organizado e moi tocho, tío, en verdad. Ese festival, en comparación con o Viña Rock, é un hotel de 5 estrellas. Exacto, sabes? O sea, ali cómese moi ben, bébese moi ben, é bastante asequible a nivel de prezos, non é isto Resurrection Fest, que é carísimo, e, joder, no, está moi ben organizado e para nos foi unha auténtica salvajada, o sea, Foi unha eu locura. estaba nunha nube, tío, e pola noite, por riba das nubes. O sea, foi espectacular, o sea, chegamos ali como así chiquitos, sabes, en plan... De feito, vou contar despois, xusto cando acabe isto, unha anécdota do Festival da Luz, pero super chiquitos, en plan, bueno, vimos polo concurso, tal, e ali todo Dios, en plan, que necesitáis? Toma, camerino, repleto de movidas, non sei que, chegamos, nos habíamos pedido unha botella de areucas, opcional, por si acaso, e chegamos a neveira, estaba de movidas, non había areucas, e nosotros, buah, da igual, e ven a chica. Por poder accionar, non te jode, pois se ao final dixeron, pois poñemos outras cousas. No, que va, pero despois veu a chica, pediste des areucas, non? Ca botella fría e tal, igual nosotros, madre mía. E despois, pois... Nada, super guai, o sea, tratáronos como un máis, tío, como se fóramos os herdeiros, que tocaban máis tarde, ao final non, que se caeron, pero bueno, sabes, ou Carlos Sandes, calqueira. Igual, tío, e en riba do escenario, impresionante, porque ademais, no Festival da Luz nunca se solapan as bandas, sabes? Entón tocaban os, como se chaman? Santeguillos de Boi Morto ou algo así. Sí, A banda que toca sempre, sí, que tocan este ano tamén. E acabaron eles, empezamos nós. E cando empezamos nós había ali 15 personas. Claro, que eran os que levamos nós, sabes? As nosas familias e tal, que dixeron, hostia, total, capaces. Claro, e de repente, bimba, cada tema máis xente, nos estábamos... Eu, de verdad que non morrín aí, porque claro, nunca me viron nun escenario tan grande como a Moevo, sabes que eu non paro quieto, claro, correndo dun lado para outro, saltando, non sei que, baixei o público, repartín viño, despois play viño, volvín subir, pim pam, e eu miraba para a bici e así. Dios, que animada! E non, bueno, foi increíble. Eu, de verdade, faltaba o aire todo o tempo e ainda así aguantei porque estaba flipando, sabes, pola adrenalina. E foi acabar o concerto e, o sea, estrellitas. Claro. Pedían fotos, despois polo festi, estábamos por ali de festi, viña xente, guau, como teu bolo, divertidísimo, non sei que. E yo aí, a moevo. Sí, no, o sea... Ten que ser cosas moi chulas, porque, por exemplo, o feito de... Joder, falanse moito de outros festivales a nivel España, a nivel donde sexa, de chegar bandas, pois eso, as bandas ou de concursos ou as bandas que ocupan ocos mortos, non? Que sempre se fala de ocos mortos e que se mandan bandas porque queren poñer aí e salen baratas. Sí, claro. E se fala de, que neste festival me trataron así, ou neste festival non tiña nin camerino, neste tal... Algúnas teño ido, por aí. E aquí chegades, tedes, joder, un camerino ben, tedes as vosas bebidas, que xa non é só o feito de sexa areucas ou non, senón de, oye, que nos tratan como que somos eso, que dixeste uns herdeiros, e a comida... Fala moi ben deles. Sí. E a comida, mira que nos comemos a Dios, E non comimos nada comparado co que había. E nos comemos a reventar, Literal. E vos dicía, o de que eso marcou un antes e un despois, precisamente polo que acabas de decir ti, algo, non? De, vale, salimos 15 personas, se poden sumar, non? 4 personas, 5 personas máis, poden que pasen por ali e digan, bueno, nos vamos a acercar, pero que a foto que te subida na conta de
de Amoevo, Sí. hostia, é que está moi guapo eso de decir, coño, Porque había muchísima peña ali, tío. Sí. Tío, e non solo moitísimas, sino que estaban bailando, sorrindo, sabes, cantando, Non escoitaban o miras primeiro gol. estribillo, cantaban o segundo, sabes, en plan, saltando a peña, e que teño un vídeo de Erasmus, da mítica, o estribillo de Erasmus, que é saltar a Dios, tío, o sea, unha cantidade de peña ali, you know, Galicia Paraíso, que eu botaba as mãos a cabeza, a veces no vídeo como estou en plan. O sea, un feedback moi bo, por eso sí que foi o punto de inflexión que diste. e aí Claro. demóstrase de que o proxecto, bueno, ten interese porque, claro, ao final, joder, a xente podía estar ali e irse para outro lado e non acercarse, de, joder, e iso dicir, hostia, espérate, Sí, ou estar de chill, sabes, en plan, va, apetéceme escoitar algo de música, ahora no vermú, estou por na ali, no copa, esquilo de pé, Exacto. ou falando e tal, pero que estaba xente de tú a tú con nós, tío, sabes? Foi... Igual era tamén por como estábamos nós, que transmitíamos moita euforia e boa vibra, sabes? Porque para nós era espectacular, pero foi moi ben, tío, o sea... E aí foi onde a cabeza a min, polo menos, fíxome e decir, buah, cuidado, vamos con todo. Vamos con todo. Literal foi aí. Sí. mira, vamos Sí, sí. con todo en breve a escoitar o novo tema. Pero podo contar primeiro o que Sí, nos no, pasou? Conta. Pois a ver, o rollo é que nos pillamos camping e tal, en plan, como usuario promedio que vai ao festival, porque quedamos 2 días ali. Pillamos o camping e tal, e pois nos estábamos no festival e tiñamos a pulserita plateada esta de artistas para pasar a zona camerinos e tal e cual, porque ti tes un camerino para ti que tes X tempo, que é onde te cambias e tal e cual, pero despois tes a zona de camerinos. Tío, pues a zona de camerinos había churrasco, barra libre de cervexa, bebidas de todo tipo, pero nos estábamos en plan, que no sé, tal, no sé cuánto. Y en realidad nos estábamos pagando as copas y pagando todo una barra normal do festival, tío, porque nos daba pal. Claro, Oh. literal, nosotros pagando birras aí, además que bebimos muchísimo, o sea, cando chegou o final do primer día que tuvemos ali, íbamos con unha doblada espectacular, Vamos pagamos todo, e ao día seguinte dicenos en plan, pero se hai ali un grifo de cerveza que para a peña que tiña a pulsera plateada é gratis. E nosotros, Sí, tal cual. tío, pero é que... E o peor é que... Esa vergüenza de... Claro, Sí. E o peor é que levábamos unha rapaza acreditada, igual que a nós, que non era da banda, pero joder, viña con nós, coitar igual. Me cago na hostia. Sí, todo que non bebimos non ela, tío, me cago na hostia e non salí pagando as copas porque nos daba vergüenza, tío. Buah, foi graciosísimo. Claro, que en verdade, é complicado. non nos volve pasar, non nos volve pasar. Nunca máis. Sí, pero claro, te ves ali, no, de repente no camerino que podes ter cousas gratis, que estás con outra xente, que claro, supoño, non, porque a min pasaría de, vale, estou aquí con xente que ten un nome xa, que ten xa unha carreira e tal, esta xente sí merece todo isto, pero nos que... Sí, estábamos chiquitos. Non quero molestar, disculpe. Sí. Estábamos chiquitos, eu que sei. Sí, claro. Pero bueno. Di por aquí, Pulgas Juan, dice, buenos porros en Santa Margarita, el colombiano os saluda. Quen é este rapaz? Igual fumei algúns porritos con él, pode ser. E Pavuro di grande a huevo. Grande Pavuro! Pavuro colega. Vale, Pois sí. despois deso, Festival da Luz, tal, pouco a pouco van chegando, van pasando as semanas, van pasando os meses. Vamos a ponernos xa neste ano 2023. Sí. Xa un pouco quizáis non o ano, polo que xa falamos ti máis eu, Aaron, así un pouquiño fora de directo xa bastantes días, un pouco A disfrutar. de vamos a afianzar isto, non? De vamos a sacar cousiñas e facer que isto sexa máis serio todavía. Sí. Efectivamente. Foi máis un ano de transición, porque estuvemos buscando moito unha sonoridade bastante nova. É como que nos come muchísimo tempo. Muchísimo. Pero aí pouco a pouco, xa que íbamos traballando, xa van a empezar a florecer aí movidas cos que íbamos traballando bastante tempo. É un ano de transición, no que vamos chegar ao final de ano aquí. Sí, e de aprendizaxe tamén. A formación, do coworking, eu aprendi moitísimo de como funciona o sector por dentro, de como se fan as cousas ben a nivel medios, redes, distribución, tal e cual, e preparando todo o que se ven.
a putada, vamos un poquinho, bueno, o que falei contigo, un poquinho tarde porque é o que di David, alargousenos todo ese proceso. Entón o que se ven son varios singles en brao. O primeiro este que vamos a escoitar hoxe, que sae o luns, que eu penso que vai sair potente, polo menos estamos facendo as cousas como hai que facelas, non subimos a música e listo, sabes? Estamos intentando tal, temos bastantes datas en verao para ir tan tarde, en verdad. Temos 9, 10 datas, e algunhas ti xa sabes, pero ainda non as podemos dicir, xa aviso por si acaso. No, eso Y- o dicir, mira, xa que dixas datas, porque preguntaba por aquí, dicía lexiños, teñen fechas, xa que dixo das datas, así para que despois non nos olvidemos ao rematar, as volveremos a lembrar, pero as datas que son públicas, que Sí. se saben, Pois son o 1 de xullo Pedra Figueira, que é en Carnota, a unha festa da xuventude ali, que vai estar ben guapa, o Santiago Music Festival, que é a finais de setembro, e podo dicir algo máis? Penso que non, No, creo que non. No, que ¿verdad? mencioname solo esas dúas. Sí, pois non, entón non podo dicir nada máis, pero bueno, hai algunha, Eu solo hai podo dicir máis, que hai algunhas cousas chulas, Sí, hai algunhas moi sinxelas, rollo, vamos dar un bolo aquí e que a peña o pase ben, e outras un poquinho con máis de chicha, como as que sabes ti e tal. E nada, pero en principio contentos, moi contentos, porque como estamos enfocando todo para o lanzamento do disco, que sairá pois a finales de ano, bueno, un poquinho antes de finales de ano, outubro ou así, estamos preparando todo ben, facendo as cousas con tempo e, sobre todo, para o verán de 2024, se hai sorte, reventalo a Dios. Estamos abertos a contratacións, chicos, temos o verano, temos 10 fechas, hai como 90 días en 3 meses, tedes huecos, sabes, para chamarnos e pouco máis. Con ganas, con moitas ganas, sobre Mira, todo. importante o que dicías tú, non? Estou me dando conta falando con Hidden, falando co futuro alcalde, con 99, co Filloas, Sí. outro día falando pois con xente como a Paula, demais ali, con Cris, con todos os que estivechedes no coworking da Fundación Paideia, o importante que é ter un lugar que eu vos dicir os da Fundación Paideia, que a ver se me dan algo, porque, joder, cada directo con vos os estou nomeando. Sí, tal cual, joder. Oye, igual aquí un poquillo O ano, de... o ano que ven, 200 inscritos. Porque é importante ter esa axuda, non? De un sitio onde, joder, por foron cantantes, artistas xa con base, Joder, con estivo carreiras Carlangas con nós, tío. interesantes. Tedes axuda para, oye, mira, para falar con festivais ou con salas ou tal, este consello e cousas destas que seguramente ata agora co curso moitas íades moi a oscuras, non? Tío, é que eu o que noto de eso, sobre todo, é que, o sea, aconsello yo a calqueira banda, calqueira artista que queira tomarse isto en serio, tío, porque eu vives nun mundo moi fora de eso, que dis, va, eu saco a miña Sí. música e a ver si Claro. tal. E eu o que me din conta é que como buscar traballo, tío. En plan, Literal, ninguén te vai vir literal. chamar, sabes? E tens que facer as cousas con xeitiño, sabes? Que dá igual que señas unha banda, que señas aquí o rapero máis maliantero de todos, que señas Love of Lesbian e super cute, en plan. Hai que facer as cousas ben, con sentidiño, non só que a música sone a Dios, sino os contactos con medios, a distribución, todo, para profesionalizalo todo. E eu era algo que sabía, tiña aí un run, pero baixáronme todo eso a realidade, dixeronme como se facía todo, e é que é un ultra necesario. O sea, non vas despegar se non fas eso, porque dan igual os números de TikTok, de Instagram, ou os números de un concerto en concreto, que se non fas as cousas como hai que facer, non vai haber forma, porque os profesionales do sector son os profesionales do sector e saben a que hai, sabes? E saben quen vai en serio e quen non, tío. Literal. Fagas a música que fagas. É que moitas veces non é solo facer algo de moita calidad, sino saber vendelo ou saber Sí. poñer todo sí, cun sí. valor, non? Claro, Sí, por que exemplo. da igual a calidade coa que vendas, o sea, a calidade que tiña o teu produto, se non o vendes. Efectivamente. Por exemplo, eu en redes fíjome moitísimo en Sandra, tío. Sandra en redes é espectacular. O sea, a mí pareceme que o proxecto de Hidden a nivel audiovisual é un 10, sabes? Un 10. Pois pásalle como a todos, que temos que crecer. Pero, joder, eu en redes estou sempre a ver que fai Sandra. O sea, me de primeira, tío. Pero non só son as redes, é o que che digo. Contactos de prensa, contactos de booking, como contactar...
sempre tamén o de, buah, é que non teño contactos. É que os contactos non se teñen, vanse facendo así, Literalmente eso. pinceladitas, en plan, Contactos tenos moi poucas personas. sí, claro. Eu non teño unha mierda de contactos, pero os poucos que teño, pois a ver si por aquí e tal, ou un colega que foi aquí, non sei que, pregúntolle como fixestes, el non me pode pasar o contacto, pero dime, bueno, si lle falas por aquí, igual e tal, sabes? Vai todo un pouco así. E nada, E o é importante moi tamén, natural, en verdad. o importante tamén de, por exemplo, a unión co Filloas, o As bo colabos, rollo tío. que eu creo que moitos fixechedes no coworking e joder, non solo non hai que ir a morte un polos outros, sino ir xuntos de apoiarse e de axudar e de que Sí, claro, sí, claro. é moi Mr. Wonderful, que o dirá xente, Mr. Wonderful, pero realmente é necesario, non? Que haxa tamén un pouco de colegueo e de oye, Sí. A ver, e que, bueno, eso faleino contigo tamén, ali de Disfrutona, del mamoneo, que, joder, que é bonito tamén, tío, sabes, en plan, eu que sei, eu, sinceramente, a nosa competencia máis directa é Filloas, que non hai outra, pero que non ten sentido que cada un tire dun lado para outro, sabes, somos proxectos similares, con un público igual, tío, e ainda por riba, ele é encantador, tío, levámonos super ben con el, que menos que ir da mao, tío, e faer vínculo, crear movida, ir todos a unha, tío, sabes? En realidad é que eu, sinceramente, bueno, xa che dixen, con Filloas, tío, que nos encontramos aí a banda máis ao noso carón, tío, e cercana que podíamos atopar, tío, super guai. pero non mintamos tampouco, o sea, sinceramente, deixa tontería. O sea, que non pode ser que co Filloas tal, pero co Filloas ti sabes que non é competencia porque a que Filloas empeza a despuntar e empeza a quitarte datas, ti colles un día pola rúa, das unha hostia, a dos Filloas e esos dos para vos. No. Como lle vou dar unha hostia a ese rapaz e o máis bo que hai no mundo, tío? Pero que va, é o que falamos, en plan, realmente non hai que verlo así, como que somos competencia, todo o contrario, tío, porque a música hoxe en día é algo super volátil, super rápido, tío. A xente que lle guste Filloas, vamos lle gustar nós seguramente e viceversa. Seguramente haberá xente que non, pero os seus proxectos similares, en realidad nos interesa que Nuno, Ortiga, Filloas, Fillas de Casandra, canto máis arriba, nós tamén vamos subir, en verdad. Non hai unha... Hai moito mercado, tío. En verdad, hai moito mercado, sabes? Non hai que irse pisando, nin nada similar. A ver, a mostra é precisamente que o Filloas, de verdad, eu creo que ahora mismo posiblemente sexa a min tamén unha das persoas máis importantes que hai na música, fora da música, porque é un amor de rapaz. O sea, Sí. é un amor de No, rapaz. e que Filloas en 4 anos va de flipar. O sea, ese rapaz, que non hai opción a que non se pegue. Literal. No, non hai. A primeira Non vez hai. que un Filloas dixen, en 3 anos está no top 5 de ello. Sí, e éramos 4 no bolo, Pero, tío, o sea, que sí, tío, o sea, vai ser o novo Nuno ou por riba, tío. Porque ten un proxecto moi juvenil, tío, que a nivel musical, as xeracións que están por debaixo da nosa escoitan cousas moi similares. Un proxecto a nivel temática tamén super na onda, ainda por riba o pavo fai uns bolos que se te va la olla e que non hai máis, tempo, sorte e medios, pero que non hai opción a que non se pegue. Mira, que o que di aquí, Iago, non? Di, é máis fácil conseguir facer forza todos xuntos que pisándonos a cabezas uns aos outros, volta o de antes, o de falar mal do lado para ser ti mellor é moi rancio. E, por exemplo, Filloas outro día presenta o seu disco, era a súa noite, realmente, non era a noite, e vas ti, vai a Morodo, tocades ali, cantades, ides vos, non? E dentro de que, joder, a súa noite, para o fácil era, literalmente, tal e como agora funciona, que o de telonear é moi pouco visto agora, era subides vos, vos a Morodo para cantar os feats, os colabos do disco, adiós, moi buenas, bolazo de Filloas e tal, e sin embargo... E digoche máis, el, ao final... tirou todo o disco de corrido e 2 cancións máis. Se non fóramos nós, tío, podía tirar 2 horas aí arriba, sabes? E que a peña escoitase máis temas e tal e cual. Tirou un mediocre e a vida é unha peli francesa, sabes? E o resto tirou o disco, sabes? Pero é que eu moi como el e como somos nós, tío, en plan, como non, sabes? Como non?
vinde, fiestote, sabes? Que é así de fácil. Eu Non, eu non en é Madrid sinxelo. eu en Madrid vendo a Andrés Suárez chorando de baixona. Vale, estuvo guapo. Decisiones da miña vida. Sabes o peor? Que sacou xusto as camisetas e non o podía che coller. Ahora vas a ter que coller cando vexas. Pero eu quería precisamente eso. Eu quero collela cando o vexe en persona. Eu non quero en persona. Mira, di Paburo, veña muevo, queremos verbena dura este ano. Por que non? Mira, vamos a... verbena dura ahora mismo non lle podemos dar moita verbena ahora aquí. Pero eu creo que se vos parece, Dalle. vamos ca escoitar o tema. Eu vou facer non un spoiler, pero eu quero comentar unha cousiña antes de escoitar a canción. Eu creo que posiblemente sexa das que máis me gustan vosa. Ten un rollito moi guapo, moi pegadizo. E eu dicille a xente que escoito o tema agora, que quede con el na cabeza, e sobre todo, preparádevos xente para o videoclip. Buah, Non espectacular. o vi, vale, o sea, o videoclip non o vi, pero sí que o vi. Non estou desconsciente Sí. de Échalo ali, pero... Eu vi eu vivín o proceso de grabación de gran parte do videoclip. Xa cheguei algo avanzado e cousas que non sei o que van a ser. Teño que reconocer que teño un pouco de medo por ese videoclip, tío. Teño que recoñecelo, pero... Vai a ser chamativo, Sí, eu penso que a peña saberá que foi fiesto a ti xa está, sabes? Pero bueno, a ver. A ver. Mira, vamos a poñer así para que se vexe esa imaxe promocional que dá un pouquiño de pista do que se pode ver no vídeo, e creo que é o momento de que se escoite xente. Vamos a estrenar aquí, preparádevos, porque vai a sonar pa toda a vida o novo tema que sale a próxima semana, o día 22, en todas as plataformas de Amoevo. Vale, porque ahora non se me escoita, espérate. Los problemas técnicos, non pasa nada. Ponte a sonar agora, amigo. Que antes sonaba checando probei. Non pasa nada. Veño nun segundiño, Veña ahora. Hostia. Dereitos prohibidos, somos máis que amigos. Saudar con dous bicos na cama, feitizos. Non menguan sorrisos, ca lingua non picos. Por viños tan lindos, na casa tan porquiños. Bendito día en que tirei ese MD. Fumos aquel cine, mal peli boa pel. O guión sobre o papel. Seguimos as pautas, ven. O que foi solo un teaser, fixeron un remake. Que pego faz, non quero ninguén máis. Se medo coño a man, non a vou soltar. Se o pides podo estar, non decidas cambiar. Alín de bon anclar, porque como faz non hai. Todas as noites tua cara, todas as pelis de drama, todos los amortos na cama non hai. Todas as cores da gama, os picos de madrugada, os atardeceres na praia non hai. Quen mo faga igual, faga igual, faga igual. Non hai. Faga igual, faga igual, faga igual. Dame igual en chándal que en vestido. Si voucho quitar para fe deporte conmigo, que outras me berren, non me fai estar confundido. Tô seducido polos teus fluidos. Darte biquiños ata perder o sentido. Ir de resacando teus pais un domingo, que me sentes na cara, que me babes ata o ombligo. Facer fillos bonitos, facer fillos bonitos. Deume no peito cupido, deu
o blockbuster do siglo. Teume no peito cupido, teu tocado fundido, sempre efímero ritmo, o colle tan merecido. Faz, non quero ninguén máis, se me do coño man, non a vou soltar. Se o pides vou estar, non decidas cambiar, alinde vou anclar, porque como faz non hai. Todas as noites tua cara, todas as pelis de drama, todos los acordes na cama non hai. Todas as cores da gama, os picos de madrugada, os atardeceres na praia non hai. Que non faga igual, faga igual, faga igual. Non, non hai. Faga igual, faga igual. Non, non hai. Buah, perdonade que me ausentara, pero é que acabanme de confirmar que estamos na batalla do 3-0 Eis para loitar por tocar no festi. 3 de xuño, David, anota data. ¡Vámonos! 3 de xuño, pois haberá que anotar 3 de data. xuño. Paga igual. Vaya alegría me acabas de dar, Ya. ¿Ves? Como había antes que non podía decir. Pois xa está, unha, mira, hostia, exclusiva de canción, exclusiva de data. Toma. De una. Sí, señor. Que guapo. 3 de xuño. Moi ben. 3 de xuño, ¿no? 3 de xuño, sí, a batalla, que, espera, que digo, che, que xusto publicaron agora. Mira, vamos, Liberada al Kraken, Escadelos, Willow GHZ, Gallego Común, Amoevo, Fabio and Davis e Exeria. Así que, todos os que señan un pouquiño fans de Amoevo, ali, a reventar o bolo. Hostia, Que, si gañamos, participamos no 3-0 Eis e vamos a 3 salas de Galicia. Cuidado, Buah, que guai, pasamos ao primeiro que era moi difícil, Dimonse onde? Buah, pues claro. A Monse, a ti igual te queda pretiño, porque en Ferreira de Pantón, tío. Esto, Sí, Monse, é un... Estás en concurso- Ourense? Di contexto, é un concurso Festival 13 Roeis que, bueno, van a elegir hai un concurso de bandas e aparte está guai porque é un concurso de bandas con actuación en directo. Sí, o sea, unha batalla de bandas destas que se facían moi rock and roll todo. Mira, Paso o enlace si queredes por sí, pono por polo aí para que chat. a xente sepa. Sí, o oye, da publicación. Buah, que guai, estou contentísimo, tío, perdona. no, Seguimos con joder, tema, pero... ao contrario. O sea, a mí estas cosas alegrame moito. Aparte dixeches un nome como Escaderos, por exemplo, que tamén son amigos da Canle. E mólame Sí. vervos aí tamén, que ainda que teñas que competir, pero mólame. E, No, home, pero hostia, é o mismo que antes, competimos, pero que vamos Claro, de festa. por eso. Vamos a ver. Aí queda. Joder, está guai porque, mira, eu creo que aparte quedou o momento de estrenamos a canción e de repente Por algo será, porque Claro. mandei esta canción, mandei esta e dúas Mandaste? máis. Erasmus, pues mira, mandei esta Erasmus e Zapatilla, mandei. mira, vou vos A ensinar puro fuego, mandei. O sea, todo puro lume. unha cousiña. A ver como podo poñer, espérate, sen que se me tape. Tedes o directo aberto vos, verdad? Sí, eu sí. Vale, entón... A ver, déxame probar unha cosa, un momento, Porque teño unha reacción en primicia de alguén escoitando o tema. Hostia. A ver. No, vai ser un meme, David. No, Vai no, ser un no, meme no. seguro. Non é un meme, non é un meme. Ojalá que sí. Hostia. Espera, que vou poñer que non ten sonido, me parece, espérate. Ah, sí, ten sonido. Mola mucho, ¿eh? Mola mucho,
Cuidado, Cuidado, mira, vuelvo a poner otra vez, Vuelvo a poner otra vez. Oye, Mola. que está Diego Pai, así Mola que mirad, mucho, ¿eh? ¿Qué relación... ¿Qué relación máis boa e máis pura que a Duca Medilla, Oye, pa que... Qué guapo, Qué guapo ver aquí a reacción e mola. Mira, ves reacción in the world. Literalmente é a mellor reacción. O sea, mellor reacción que podemos facer calquera grabándonos, Reacción máis sincera. O sea, se move porque lle gusta, o sea, porque lle provoca algo aí a súa cabeciña. É que realmente é un chiquito temazo. É un tema moi interesante. Produción é o máis tocho que sacamos ata agora. Penso que tamén moi bailongo, moi enfocado no novo sonido que vamos que estamos aí a argallar. E non sei, tío, eu estou contento a letra é moi divertida tamén, sobre todo a primeira estrofa a min gustame un montón. Para Dime. xente que, claro, sen contar moito do videoclip, xa a foto é un pouco un indicativo, pero que podemos esperar dese vídeo que vai ser ca canción? Un fiestote. O sea, non hai máis. Un fiestote e, sobre todo, que o vexades igual que hai que ver todo o proxecto. Que aquí faise todo pola festa, pola diversión e que o despiporre está a orden do día. E os desnudos tamén. Sufrirse moito grabando o vídeo, Sí. De feito, hoxe... Casi Sí. morro. A ver, que día o grabamos, tío? Pero era abril xa. Sí, ¿no? A ver, que facía moitísimo frío. E bueno, así como pequeno spoiler, metímonos na piscina ás 2 da mañá, facía moito frío. E, por certo, hoxe vou subir un Reels da historia de Filloas no noso videoclip. Cuidado, que é moi divertido, sí. Cando acabemos isto subirei, no? Que sale o Filloas aí no vídeo, tamén aí... Sí, en verdad portouse, como un rei, tío, vindo e dando todo por espectáculo como estábamos todos. Para dar todo por espectáculo, por pasalo ben e en verdad, tío, que isto, o sea, do videoclip o único o que temos que quedar en claro é que queríamos organizar unha fiesta e non sabíamos como a ver se haber cámaras a peña iba a estar cortada e tal, e que en verdad foi todo o contrario. Vale, tranquilos. Sí, foi en plan, vale, a ver, chicos, temos que rodar, baixadelle unha, a ver, por favor, isto ten que sair en YouTube, non vos pasedes. Literal, le vamos media hora grabando, tranquilos. Sí, a peña viña cunhas ganas tremendas e foi un fiestote, que eu pasei no como un Que crío. encima foi un festón de la hostia. O sea, aparte de que o videoclip a idea era esa, en verdad, o videoclip é unha festa de la hostia. Sí. Di perfecto. Frío ou estaba xente moi hot? É que un pouco ambas, tío. Eu penso que salvamos da hipotermia por eso, porque estábamos todos quentísimos. Eu teño que a mí dixéchesme, vente por aquí, non sei que, e eu teño un compromiso xa de antes e non sabía se iba a chegar, e eu fun ao final. E claro, eu aparte que xa se sabía onde estaba grabando de lonxe, xa había señales que indicaban onde estaba sendo. Claro, despois cheguei á porta e foi como, digo, vale, está esta xente aquí grabada, está na festa, digo, entro. Pa dentro, Digo, pa dentro. métome tal, e entrei e foi como, hostia, esto sí, o sea, esto mola aquí, Entrar dicindo, aquí está grabando. Mira, editando, tive que cortar un montón de planos porque estaba eu ou máis xente, sabes? Facendo así por detrás, en plan. Dios, sabes? Tremenda. O que se tiña en pé, porque Víctor, o rapá calvo que veu, sabedes? Non se acorda de nada, tío. Non se acorda de absolutamente nada. O sea, tiveron que levar a casa, díxolles antes de montar no coche,
No, yo nunca foto en el coche. Tranquilos, vámonos para Coruña. 4 veces pararon. Polo O sea, que va. sexa. A ver, Pero tamén No, ten curvas. sí, sí. Ten curvas. Para tomar o aire un poquinho. Para ver as vistas de Arteixo. Foi un fiestón de la hostia, tío, en verdad, super guai. E que máis cousiñas se van a vir? O Oye, sea, David. o próximo... É que xa non me recordo en que orde vamos sacar as movidas. O sea, Vale, pues digo. simplemente estou traballando seguido, xa non sei que está pasando. O sea, a miña vida é como un continuo traballar, Sí. e como simplemente a veces saco a cabeza e digo, vale, e volvo. A ver, é que é verdade, o sea, estamos... Eu tamén estou todo o día diante do PC, tío, ou facendo booking, ou co vídeo, ou co contenido de redes, ou tal, ou facendo música nova, tío. E o que se ven, pois, podo dicir que todo o relacionado co disco, que van a ser agora no longo do verán 2 singles máis. O seguinte que vamos sacar chamase Megara, que o tocamos o xoves, este xoves pasado, de primeira e tal. E que así como é deste pau, pero un poquinho máis perfil baixo. É un pouco máis sexy e menos boom, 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 fiesta, fiesta, sabes? E que máis? E un par de colabos que van ir no disco. Teño pendente con Filloas teño aí unha cousa xa que temos toda a idea desarrollada, só falta agora fazer a música, porque a idea é moi sólida. Entón, vamos aí con elo. Tamén igual facemos algo con Los Jinetes del Trópico, que son super verbeneros, pero igual a parte do disco. Pegades, E colabo con 99, por suposto, que está pendentísimo. O que pasa é que temos que movernos ali, porque a nos gusta facer as colabos un pouco full colabos, de cero. Van xuntarse e a ver, sabes? Yo que vai a seguir, Entón- non que te chegues cunha idea de quero isto, Claro. cántate aquí, non, que sexa algo O sea, moi orgánico, que Sempre hai que facer eso un pouco, porque non vas chegar a un local de ensayo en plan, buf, porque perdes o tempo, sabes? Pero, por exemplo, con Unha Filloas, orientación, claro, o que seña por diante. por exemplo, con Filloas eu paseille algo e díxome, buah, me cunde la temática de la letra, pero non me cunde la música porque eu non sei tirarlle así, sabes? E díxenlle, vale, temos a temática da letra, eu agora fago un pouco, mándocho, revisas, metes letra, tal e cual, e vamos xuntando. E con 99, pois será un pouco o mesmo. Levar unha idea, meternos no local con eles, e pa diante. Eu tamén, cando penso, por exemplo, con 99, vamos fazer algo un poquito máis rock, xa que eles fan, sabes, adaptándome a eles, e con Filloas igual facemos así algo 80s, pero un pouco punky, sabes, un high tempo, algo rapidiño. Levar sempre a idea clara, pero a partir de aí, ideas, que despois, como dixemos antes, sempre hai tempo de quitar. Claro, literal. Tixeiras ampliamente. Sí, e nada, despois bolitos, e en outubro o disco. Exacto. Dimonse, local de ensayo igual habitación de David, precariedade, pero sempre currando pa diante. Sabes por que di eso? Porque a compañeira de piso de David está altos collóns de min. De que lle este berrando aí zapatilla. O sea, que igual, eu cando dicía de sacar trapos sucios, agora que xa vos sabendo xente que vos coñece, igual para a próxima conversa, cando salga o disco e volvamos a falar por aquí, igual teño que mandarlle tirarlle un MD aí a Monse, tirarlle un MD a Alesiños e dicir... Alesiños, Monse, Juan, e entón é cando xa non veño. E aí solo. sí que sacamos trapos sucios. Así foi, en plan de enganchado, e foi tiro. Buah, é que, no, pero fora coños, o sea, Monse, ela está na casa e nos facemos os ensaios por cascos. Ela non escoita o autotune. Ela o que escoita dende a outra habitación. O sea, non É pasa un pavo berrear como un puto animal dicindo, pois, tonterías. Menos mal que a Monse encantalle o noso proxecto e é un amor, pero Hostia. si non sería... É que cuida de que ser complicado, hostia, porque... Hostia, que estou me imaginando o percal de estar aí na habitación e de repente estás cuitando e dices, que carallo é? No, sí. O sea, sí, o sea, son full tolerantes, porque si no, eso, inaguantable. E mira, e non sei quen é envidiosa un 74, O meu irmão, que non eso. e por aquí temos moito que contar. É todo, o sea, vou Si no, a ese sí que non lle podes preguntar. Eu vou anotando. No, banea unha semana.
No, eu xa hai traballo. Despois que vaya a subir o vídeo xa vou a coller este momento para mirar xurao que o próximo directo vai a ser con cousas vosas, Ai, señor. Madre mía. E xa para ir rematando, que tampouco vos vou a quitar aquí Sí. moito máis, que realmente poderíamos estar moitas máis horas. Poñía por aquí, dicían Alesiños, teño unha dúda pos chavales que nunca lle preguntei. De algún tema despois de subilo, escoitalo, pensaron que non estaba tan ben como querían e que sería mellorable? De todos. En todo. De todos. Pero tamén te digo, é un pouco como falábamos antes. A nivel objetivo e de crecemento. Nada de rayarse nin mierdas. En plan, Sí. joder, buah, nesta mezcla fallou isto. Ou neste tema, tío, faise moi longo. Ou neste tema, tal. En plan, bueno, pois aprendizaxe para o seguinte. Non, tampouco en plan, buah, martirizándose, sabes? Nada. Sí, que Sí, no. Bueno, da Avenida Padilla igual sí que me arrepinto de todo, pero pero ahora xa está. ahora xa foi. Ahora xa foi. Sí, home, sí. Pois, rapaces, a verdade que agradecidísimo por ter pasado. Agradecidísimos nós. Exacto. A verdade tiña unhas ganas tolas de vir, tío. Ah, super. Eu creo que está guai e tamén é certo que a min eu non sei como verá a xente. Claro, para min hoxe foi un pouco máis sinxelo que outras veces. Claro, ao mesmo hombre. tempo, sei que igual Sí, non foi falamos tan sobre isto. Bastante ben, falar todo. Claro, que xa falamos moitas veces, xa Claro. xa hai outra relación que igual con alguén que nunca falei, de repente poñome aquí e claro, eu non sei realmente como vivo a xente dende fora, pero Espero que venga. eu hoxe posiblemente sexa o primeiro día, non o primeiro, pero si dos primeiras Sí. veces que eu vou a marchar contento desta conversa porque creo que saliu como eu quería que salise. Non sei Sí, como vivo a e xente, fluida. pero A ver, eu xa che digo, eu nas entrevistas e tal dánseme fatal, tío, porque así como me ves no escenario a tope, a min falar en directo costame un pouquiño. Pero hoxe que, tío, xa sabía que viña a falar contigo, sabes? Entón viñen super tranquilo e con moitas ganas. E a verdad que super contentos. Moi ben. pois quedamos atentos. Vou a pasar antes de nada polo chat por si alguén non ten os Instagram para que estén atentos aí a Si, seguídenos e espero vervos nos bolos, que é o punto forte e que vos mole o que facemos. E Sí. se non, pois nada, pois seguídenos igual, coño. E Alesiños que non fun tan duro como dixen, pero é que, a ver, eu tamén agora aprendín xa que a veces hai que crear hype Despois, igual a xente di, vaya mierda, pero hai que crear hype ata o final, sabes? Vale, igual ahora ven a parte dura. Que, a ver, o comezo sacamos trapos sucios. De cancións A antiguas, mí eu creo que aí... é que o do tema da Avenida Ladilla é que non podo comer, xuro. Cago en Dios, a ver como... Vou a intentar denuncialo a YouTube, a ver se así, como plagio ou algo, sabes? Non sei, a ver se así o baixan, tío, porque me cago en la hostia. Nah, É que agora non tanto, porque agora os outros teñen visualizacións, pero ao principio, cando subín a chave solo, é que saíache de primeiro, Avenida Padilla debaixo a chave, e era en plan, no, que bien. Sí. Pues, mira, como despedida, voy a agradecer antes de que se me olvide a Puskis, que se acaba de resuscribir, 19 meses por aquí. Puskis guapo, moitísimas gracias. E a vos, mira, vamos a facer unha cousa. Voume despedir de vos agora fora de directo outra vez, así uns minutiños. Eu seguirei no directo 5 minutiños para contar un par de cousas. E, se vos parece, como despedida entre o proceso de que nos despedimos fora e demais, vamos a poñer outra vez o temiña. Claro, mangalles o tema, que se lles vai pegando. Moitas gracias a todos, rapaces. Alexillos di, algún día sairá información del Cadenas 24 streamer, ojalá. Eso se irá. Buah, sí. Vou cambiar a conta de Twitch tamén. Xa vos despediches, pero para despedirnos así, unha última cousa. Pois nada, que moitas gracias a todos por pasarnos, por escoitarnos así un pouquiño de primeira mão sin ser no escenario, e que veñades os bolos, e que... merece a pena. Sí, que ídelo pasar moi ben, son moi divertidos, gústevos a música que vos guste, e que nos sigades nas redes, nos apoyedes, igual que a todas as bandas emerxentes que hai na Galicia, e que un bico para todos, e moitas gracias, Dani. Pois xente, moitísimas gracias.